Un respectuoso silencio cando a vexe das dores sae o encontro do Nazareno. Esta é unha das escenas que se viviu por primeira vez na Semana Santa de Lugo. Centos de fieis que en algúns casos agardaron preto dunha hora foron testemunhas deste momento no que o Nazareno se detivo ante o convento dos franciscanos para representar a cuarta dor da Virxe. O encontro foi un dos puntos culminantes da procesión do Bo Xesús, na que, como todos os anos, estivo acompañada polo exército de terra. A unidade da Brilat Galicia entou un canto propio para este motivo. Este encontro foi posible grazas á colaboración das confradías do Bo Xesús e do Desencravo do Señor, unha novidade que, tal e como se sinalou o día que se anunciou, nace con vocación de consolidarse como un acto sinalado da Semana Santa Lucense. Estou convencido que, co paso do tempo, pero xa este primeiro ano, isto vai ser un dos actos tamén máis emotivos da nosa Semana Santa. Pero a procesión do Bo Xesús en Nazareno partía unha hora antes da catedral para percorrer diversas rúas do casco histórico da cidade amurallada, ca participación, como é tradicional, do exército da terra e cun gran seguimento por parte dos lucenses e dos visitantes.